Unha cousa moi bonita que é da terra, é da casa. Muñeira, chao de Pousadoiros para todos vos. Sigo falando que están preparando aí, porque como podes comprobar isto non é pleio, leva o seu. Bueno, eu a veces, eu sei que estabas aí quitando fotos porque hoxe hai xente nova aquí tocando con nós que despois se presentarei. Entón eu a veces non sei onde poñerme, se por un lado, se por outro, se molesto avisarme, que eu baixo por baixo. Vale, porque se poño para aquí, porque me poño para aquí. Se me poño para lá, porque me poño para lá. Eu sinto-me un pouco incómodo aquí, Porque teño xente nova que ven dando duramente. Caña. Vale, moi ben. Seguimos, despois vamos a presentar, como non. Vale, vamos con chao de Pousadoiros. Pero bueno, chao. Venga, chao.